Benvidas e benvidos a este Conexión.gal, que hoxe é unha videochamada Galiza-África directamente. Lembrade que estamos en vídeo en Praza.gal, tamén en formato podcast, que podedes escoitar a través da plataforma iVox en Poz Galego. E non me enrollo máis, que quero saudar a Aida, que está aquí connosco desde Mali. Benvida, Aida. Boas, que tal? Contanos un pouquiño brevemente quen és antes de comezar esta conversa. Pois, bo día a todos e a todas. Eu son Aida Ariño Fernández, nacín en Compostela alá polo ano 1984. Levo fora de Galicia, se xuntamos un pequeno break, pois case 16 anos, do tirón 14, e agora mesmo estou traballando en Bamako, en Mali, levo aquí xa uns aniños, e traballo para Nacións Unidas no servizo de loita contra as minas antipersoa e os explosivos. Así que aquí para falar un ratiño. Bueno, de formación eres xornalista, pero agora estás traballando, como ben decías, co tema das minas antipersona. Que é o que fas exactamente dende Mali? Pois, a dicir verdade, nin a miña abuela, nin a miña nai, nin os meus pais entenden verdadeiramente o que fago. Din que están moi contentos de que gaña, o sea, que poda ganar a vida e xa está. O título que teño di que son a coordinadora de programa e de xestión de información do Servicio de Loita Antiminas. Como moitos destes traballos estou en oficina, nun container moi bonito, nunha base cerca do aeroporto. En realidade o que facemos aquí é axudar, bueno, traballamos en 3 pilares, pero basicamente traballamos cos cascos azuis, con toda a coordinación humanitaria para axudar os actores humanitarios que traballan os problemas de acceso, e traballamos coas autoridades malienses para axudarlles a xestionar o que se chama a ameaza explosiva. Aquí non temos moitas minas antipersoa, no sentido clásico que se ve a xente cos desminadores. Aquí hai un conflicto activo, o que hai son explosivos improvisados. Así que todo o diseño da resposta, todo iso é un poquinho máis complicado, pero aí estamos, intentando mitigar os riscos e axudar as poblacións en risco con proteccións de civis. E como é a vida aí? Porque ten que ser completamente diferente de como vivías en Galicia, por moito que ti contigo vayamos a trazar prácticamente un mapa xeográfico, porque antes de África e Mali chegaches e pasaches por moitos sitios. Pero bueno, como é a vida aí e agora con pandemia? Pois hei de dicir que non sei como están agora as cousas en Europa, porque xa fai un ratiño que por historias do Covid non vou, pero a verdade é que aquí coido que hai un pouco máis de normalidade que no resto do mundo actualmente. Non tanto porque non haya Covid, que hai, no? Pero sí que é certo que, claro, aquí a xente vive o día, entón por moitas restriccións que o goberno queira poñer, a xente ten que sair á rúa todos os días e poder gañarse a rúa o sea, na rúa ten que gañarse a vida. Entón, en realidade está todo bastante normalizado, podes ir aos comercios, hai concertos, hai vida cultural, hai unha vida bastante normalizada. Respecto ao que normal, non normal, a vida, pois, home, de todo cambia, pero os principios seguen sendo os mesmos. O mercado non ten nada que ver co mercado de abastos, non hai granito, aquí hai terra vermella por todas partes, en algunhas zonas máis moscas das que lle gustaría algún, pero en realidade os principios do mercado son os mesmos. Tamén hai supermercados que traen cousas importadas con aire acondicionado, o sea, non hai que exagerar, hai un pouco de todo. Obviamente os prezos son un pouco desorbitados porque Mali non ten mar, entón, Claro. pois, o sea, o queixo aquí é un artículo de lujo. E despois, en realidade, o día a día, pois, non sei, é que o sea, afaste rápido, fai moito calor. Cantos grados Aquí tedes hoxe? hoxe estamos a 44. 44 grados. Bueno, Sí. ben levadeiro, sí, sí. Hai un ventilador aí arriba, senón non podería estar, non podería respirar así de ben. Bueno, hai que dicir que estamos falando agora ata que nolo permita a enerxía que mantén agora O, mesmo.
O combustible do xenerador, O exacto. combustible do xenerador que Sí, mantén sí, a sí. conexión a internet de Aida, porque en calquera momento pode isto estoupar xa vos lo Bueno, contaremos estoupar despois. esperemos Bueno, que non. estoupar esperemos Aí que é non. ben, exacto, exacto. Estoupar Esperemos, esperemos que non. exacto. Pero, Sí, bueno, esa imaxe da pobreza de África que temos desde Occidente, agora que levas aí un tempo, compártela. a ver, eu coido que non temos nin idea. Que somos todos máis víctimas que outra cousa de un discurso unitario que presenta unha África victimizada, desposuída de capacidade de acción e desposuída de historia. A verdade é que non comparto en absoluto e máis aínda, penso que Europa está perdendo non tanto oportunidades, senón que está perdendo moita perspectiva moito aporte no discurso actual que hai sobre África. Empezo a ver cambios que me esperanzan, máis intercambio, máis dinamismo, pola parte de entidades europeas que queren cambiar o discurso sobre África. Para empezar, África son 54 países, xa o sabemos todos. Entón, a mí xa, por exemplo, cando a xente me fala, o sea, en plan, pois eso, como é África? Digo, pois non che sei. O sea, eu podo Claro, che falar homoxeneidade non hai. onde estiven. Non, hai unha historia moi rica, moi diversa, unha riqueza cultural e lingüística brutal, e o triste é que como que se minusvalora. Eu lembro o sea, foi unha xerra fría de humildade cando cheguei a traballar ao Congo por primeira vez, e un compañeiro de traballo, que era un dos conductores que tamén botaba unha man cos proxectos, explicábame como el falaba Lingala, Kinya Ruanda, falaba tamén Kiswahili. Claro, a min todo aquilo sonábame a chino ao principio. Digo, bueno, deben ser dialectos, e como eu falo galego e portugués, sabes? Tampouco hai que... Digo, va, ben, moi interesante, pero digo, mira, ti que ben. Cando empecé a entender as diferencias lingüísticas e de que eran linguas que non tiñan ningunha conexión, o sea, era como se el me estaba dicindo que falaba, pois, alemán, ruso, un pouquiño de portugués e un pouquiño de árabe, o sea, casi, o sea, bueno, todo cunha Carai. verbal, non hai geografía, pero eran linguas que non están necesariamente tan conexas, unhas máis que outras, pero alí en xeral era iso, o sea, descubrías que había unha diversidade tanto lingüística, cultural e vivencial que non ten nada que ver con que temos aquí, e non o consideramos, o sea, como non están aprendizaxes reguladas, o sea, pois considerase que como que son linguas que importan menos, non? Por exemplo, o que esa capacidade que ten a xente de ser multilingüe, como son linguas pois que nós non coñecemos, pois como que importan menos. Ás veces un pouco mesmo coa riqueza cultural ou histórica, que eu considerome obviamente super aprendiz, pero cando cheguei aquí a Mali e me empezaron a falar da Carta do Mandé, eu era como, perdón? E me dixeron, sí, pois que a primeira declaración dos dereitos humanos, o que se chama a protodeclaración dos dereitos humanos, ven de aquí, do 1200 e pico, que foi unha declaración que abolía a escravitude, que establecía o dereito da persoa por encima de todas as cousas, a solidaridade, e cando empecé a investigar era como, ostras, e ata a UNESCO recoñeceu e todo iso, pero digo, e por que non nos ensinaron isto na escola? Entón, coido que temos moito que facer en Europa para aprender a entender mellor África e sobre todo as dinámicas internas e toda esta historia dos refugiados, o que non se sabe que o 90 e pico por cento dos refugiados quedan todos dentro de África, son movimentos internos. A xente intenta sempre quedarse máis cerca do que lle próximo antes de facer un salto transnacional. Así que hai toda unha multiplicidade de realidades que descoñecemos, pero total e absolutamente, e que ás veces cunha visión un pouco aínda... Eu penso que, home, heredeira claramente de todo o discurso colonialista, pois que Colonialista, ainda claro. falamos, pero que se falase do poscolonialismo, pero que hai un mundo totalmente distinto que está desenvolvéndose agora mesmo e que ignoramos completamente. Así que hai moito que poñerse, hai que poñerse moito día con todo o que hai por aquí, que están Pois habendo moitas cousas e moi interesantes.
Pois sí que é moi interesante o que dis e sobre todo parece que nos estamos perdendo digamos moita riqueza cultural que descoñecemos por completo desde Europa, non? Sí, ou Ti incluso as dinámicas de pois, resiliencia ou aquí, por exemplo, o salto de a xente di, pois non hai liñas telefónicas para chamar as casas, pero obviamente aquí o salto digital foi moito máis grande. Aquí todo o mundo está con WhatsApp e o sea, os pagos digitais están á orden do día, o sea, claro, que hai moitas cousas que se pensa que está todo atrasado, pero non, aquí pero non podes ter é xente que non sabe ler, pero que sabe pagarte cunha aplicación móvil. O sea, eso é curiosísimo. cada día. Entón, ese dinamismo que non está desconectada do resto do mundo, o sea, sigue avanzando como o resto de países, simplemente que é unha maneira moi distinta da que poderíamos pensar como calquera Claro. outro país europeo ou occidental. Ti falabas aí un anaco do Congo, que é Ujú, un dos sitios onde viviches ujú. antes de recalar en Mali. Non sei se é dos sitios que máis te chamou a atención por extremo o choque cultural. Eh, Congo para min foi un país de extremos, tanto en todos os niveis, o sea, eu definiríamos como un país de realismo máxico, o sea, as experiencias que podías ter cada día eran ás veces totalmente surrealistas, non por bizarras, senón por iso, por cousas que ata aquel entonces non confrontara en ningún outro lugar do mundo no que estivera, incluso noutros países africanos nos que me tocara viaxar por traballo, pero en Congo era iso, é un país, bueno, Congo en principio é casi un continente, o sea, Claro. para empezar a entender a talla Mm. do país, é que porque primeiro destacaronme a Kinshasa e logo mandaronme a Goma, pero é basicamente como dicir que pasei de traballar en Madrid a traballar en Copenhague, se traduce esas distancias. Ujú. E non hai estradas que comuniquen moitas zonas do país, segue sendo estradas de terra, eh, non sei, o sea, non sabería explicalo, pero eso, tanto as vivencias que pasou todo o mundo por todas as guerras que pasaron ali, a resiliencia da xente, tamén ao mesmo tempo é iso, o sea, o dano que fixo tantos anos de conflicto no tecido social, deixa aínda moito que pensar, o sea, foron moitos contrastes moi de golpe, entendes tamén, o sea, o concepto de supervivencia da xente o día a día toma unha concepción totalmente diferente. Claro, porque ti Eh, todo iso o percibes o levar alí, a pasar ali un tempo, non? E o home, comezar a relacionarte con xente de alí. é que eu penso que, o sea, non fai falta botar moito tempo a que empeces a falar coa xente, preguntarles un pouco como é a súa vida o día a día ou te inviten ás súas casas ou vas a unha boda daste conta bueno, pues como é todo distinto de eso, de que, por exemplo, comentaba cando che avisabas de que tiña corte de luz, aquí son relativamente raros. Por exemplo, cando vivíamos en Goma, tiñamos ás veces 2 horas de electricidade ao día. O sea, Claro. o concepto de nevera era un elemento decorativo. E apañabaste, pero bueno, era o mesmo. Ibas ao mercado todos os días, comías algo máis fora. O sea, quero dicir, que tamén é certo eso, que pensas que hai moitas cousas sen as que non poderías vivir, daste conta de que podes te adaptar moito máis rápido. En realidad, de que os elementos vitais para ter unha vida relativamente grata, pois o mellor pois, non son outros e que podes te ir apañando. Obviamente, despois, cando tes unha nevera que funciona e unha ducha de auga quente con presión, flipas. Pero, Claro. pero, pero tamén faite apreciar esas cousas da vida, non? O sea, quero dicir, eres funcional igual, eres feliz igual, e podes facer moitas cousas. Sí que é certo que ás veces é moi cansado, según que contextos, pero sí. E no Congo, obviamente, é iso. En Goma, por exemplo, estás vivindo ao lado dun volcán activo, dun lago que ten unhas bolsas de gas que poden estourar en calquera momento e intoxicarnos a todos, pero bueno, o sea, Relativizar, avísante, relativizas relativizas, vives claramente, con non? ese risco e dis, bueno, hai plans de mitigación, bueno, malo será. Tamén aproveitas o máximo que podes, o sea, en Congo, por exemplo, podes, bueno, agora xa está un pouco complicada a situación, pero cando estaba ali podías ir a ver os gorilas de espalda prateada no seu hábitat natural, co Parque de Virunga, que é unha maravilla
é unha maravilla, ainda existe, que espero que resistan moito tempo máis, pero son experiencias únicas que realmente só as podes ter porque estás alí, porque organizar unha viaxe de Galicia, home, podes, pero é unha inversión bastante grande e os riscos son outros que cando estás alí e podes facelo con relativamente pouco preaviso e todo iso. Pero sí, Congo foi un despertar, digamos, en moitos sentidos. E teño moito cariño. Bueno, falamos de Congo, pero antes estiveches en Dinamarca, en Alemaña, por Estados Unidos. Vamos ir un pouco ao principio. Cando foi a primeira vez que marchaches de Galicia e por qué? Que marchei por un tempo longo ou contan tamén os traballos de verán? Bueno, é que claro, que no teu caso hai moito que contar. Bueno, Non, pois, a falemos ver, desa primeira vez que decidiches, bueno, pois voume ir a buscar un traballo fora, un traballo vale, estable. pois a primeira vez que marchei fora como Erasmus, como tantos outros, e aí collese un poquinho máis o gusto. Claro. O primeiro traballo fora, en realidade, foi con 15 anos, un pouco de estranxis de au pair en Oxford. Había unha vacante aí improvisada de un mes e medio para facer unha baixa a través de Cortés, e eu penso que foi aí onde lle collín o gustiño. Como adolescente coidando nenos ali e facendo a miña vida, pois dixen, isto Isto é mola, curioso, non? Isto ten isto o seu... curioso. Sí. E despois cando xa o fixen de larga duración foi cando marchei en 2007 como asistente de profesora lectora de español á Universidade de Reed College en Portland, en Oregón, que é a capital dos frikis, que foi un gran destino, por suposto. Non o sabía e cando cheguei ali dixen, vale, isto está moi ben tamén. E despois foi cando volviches e fixeches un máster en Galicia ou... No, eso fora antes. Eso Vale, fora antes, sí. fixera, se queres o percorrido, basicamente foi iso. Fun a Austria, fixen un Erasmus en Salzburgo, despois enganchei unha Séneca en Barcelona, volvín a facer un máster a Galicia, despois xa marchei a Estados Unidos, logo a Alemania, xa empecé aí prácticas con Nacións Unidas, logo Dinamarca, Copenhague, de Copenhague marchei a Perú, a Lima, botei ali 2 aniños, despois Panamá, 2 aniños máis e ali tocoume viaxar un montón, así que visitei máis países, tocoume ir a Haití, Salvador, Guatemala, así varios países que estivo moi ben. E logo convencerme para volver a Dinamarca unha segunda vez. Entón, volvín, fixen 2 aniños máis, e logo dixen, non. Dinamarca é moi bonito, isto está moi ben, pero o mundo non funciona así de perfectamente. O 90% do mundo non funciona así que teño que saber como funciona o mundo noutros sitios e foi cando marchei para Congo. E ali botei tamén algo máis dun ano e medio, e logo sei unha vacante aquí en Mali, e aquí estou, dende agosto de 2017. De todos eses lugares dos que acabas de falar, que agora sí parece moi fácil de dicir, pero cada un ten que ter a súa historia ou as súas múltiples historias, Sí. de todos eses que, bueno, no algún momento chamaches casa, cal te recordou máis a Galicia? Mm, mm. Pois, a ver, se por eucaliptos, resulta que están en todas partes. Pero por eucaliptos e pola adoración que a todo que é comer e todos os rituais que hai en torno á comida, probablemente foi Perú. O Carai. clima de Lima non ten nada que ver, probablemente se aproxima sería máis indo cara aos Andes ou cara a zona semiselvática, semiselvática, semimontañosa, que sería máis próximo ao clima galego. Pero sí, en Perú a comida é unha religión, é un arte. Despois eso. Non sei quen foi ali tamén que vendeulles o rollo dos eucaliptos, que fartura, que fartura de eucaliptos. Unha invasión por todo, alrededor de todo o planeta Terra, está claro. Sí. Pois sí. Os motivos por esa, bueno, desa saída inicial de Galicia, visto desde agora, cales crees que foron? Ti tamén estabas un pouco movida por esa sensación de
de precariedade, tanto no mercado como nas ofertas laborais, ou simplemente preferías ver outra cousa? Home, eu penso que foi unha mestura de factores. O sea, eu sí que é certo que dixe por aí que dende cativas tiña un atlas e que estaba obsesionada con todos os sitios que iba a ver cando fora maior, así que xa apuntaba maneiras. Tiña claro que me gustaba rodar, O pero teu sí que é mapa certo. xeográfico entón está super ben acaído, porque xa estabas Non, queda diseñando o teu. moito, queda. Aínda queda, non. Estamos empezando. Pero sí que sí que houve factores tamén laborais, porque sí que é certo que eu intentei primeiro buscar traballo en Galicia e, bueno, traballei un tempo, pero sí que foi entre un acelerador, digamos, que na ecuación, Ujú. a precariedade, a frustración de dicir, pois esta historia que nos dixeron de estudia moito, aprende idiomas, fórmate, ten experiencias, vaiche servir, e despois chamas a 20.000 portas, estamos todos igual, daste conta que é un problema sistémico, ademais, que non é que todos estamos nunha xeración que lle tocou iso. Entón, a min, basicamente, sí que tiña intención de viaxar, pero tiña na mente deixalo para máis tarde, formarme e traballar primeiro en Galicia, despois ver como ven as cousas ali, e digamos que acelerou a miña saída, que era algo que sí que tiña en mente, pero quizáis non tan axiña, e o problema que unha vez aí foi, bueno, fornose concatenando oportunidades e aventuras, e ao final collinlle gusto e aí sigo. O bo é que agora tes a posibilidade de un pouco voltar cando queiras, non? Entre comiñas, porque excepto agora nestes tempos exactos nos que vivimos agora co tema pandemia, antes Sí. volver a Galicia tampouco era tan difícil igual, non? Claro, non, a ver, a pandemia pues, fixo as cousas un poquinho complicadas agora, pero coido que co tempo espero, que se restauren as cousas un poquinho máis, pero en realidade tamén é iso, que a migración actual, cando tes os medios para poder viaxar, non ten nada que ver coa migración dos nosos avós, ou mesmo, bueno, no meu caso, dos meus tíos, de outra familia, era cando marchabas, apandabas e aforrabas ata que puideras, e cando podías volvías e sabías sorte. Claro. En realidade, e ata aí pouco, salvo o COVID, aquí tiñamos montado, alá por onde iba, sempre había montado un sistema moi efectivo de distribución de maletas, que era 15% roupa e urxencias, e o resto licores, comida e material de supervivencia dun galego no exterior. Eso estaba xa rodado. Non, incluso como falar cos policías cando te querían quitar cousas no aeroporto, todas esas cousas. Eso é unha técnica que cos anos vaise desarrollando, pero ademais o licor café nunca faltou ali onde estiven. E fai Bueno, estragos, porque ainda hai xente que está pedindo que lles manden stock de novo, e obviamente ata que claro, non atopen outro galego nas súas vidas non haberá. vas dando a coñecer o licor café por aí e despois a xente obviamente reclama, non? Claro, pero sí, non fai que os galegos sexan moi altamente demandados en según que círculos sociais. Desde a visión do hoxe e a experiencia que tes hoxe, crees que te cambiou a imaxe de Galicia, da cultura galega, cando despois de vela desde fora e tamén co enriquecemento que che produciu todas as viaxes e todos eses sitios onde puideches vivir? Sí, eu penso a distancia e a perspectiva, sexa do camiño que sexa, sempre che vai aportar algo. Entón, eu lembrome, por exemplo, que, pois mira, moi graciosa, cruzaba a catedral todos os días para pasar a facultade, e medrei ali toda a vida. Entón, a dicir verdade, sí que é moi bonita e todo o que tú quieres, pero non lle facía absolutamente ni caso. Ou o mínimo, digamos. E lembrome despois de viaxar, de ver outros sitios, e ver outras arquitecturas, e ver todo iso, cando volves dixes, ostras, o sea, a O que catedral teño digo aquí, algo moi non? tópico, pero Mm. daste conta de que realmente vives, pues, por algo é patrimonio da humanidade, sabes? O sea, eso falando de arquitectura, obviamente despois
o dinamismo cultural que hai en Galicia tamén é algo que, o sea, admiro moito e que intento seguir bastante de cerca e encántame porque se o miras tamén polo prisma de tamaño, distancias, entes e a dificultade que hai pois, coa precariedade laboral e todo, non deixa de ser unha cultura moi activa. Antes que cando, bueno, o tema de cocas vacacións sempre está xustiño, pero sempre intento aproveitar o máximo posible e tamén traer, na maleta tamén hai unha sección de Galicia palero para escoitar. Que guai. E pensas en volver? Volvo todo o rato a encher as maletas. A ver, a resposta é un pouco galega, depende. O sea, o tema é cando fas un traballo como que teño aquí agora, é difícil pensar en poder facer algo similar en Galicia. Entón, é un depende, nunca digo, o sea, nunca direi nunca, porque é unha opción como a tantas outras, pero no futuro máis inmediato vexo altamente improbable. Pero tamén, o sea, quero dicir, pero da mesma maneira que digo iso, os meus nexos, o sea, teño unha morriña que morro, a pesar de que sone atópico, porque, curiosamente, a raíz do COVID e non a raíz do traballo que teño, levo moito tempo sen poder ir, así que agora, se vai todo ben, un mesiño irei, e xa vai facer un ano que non vou. Nunca na vida, ata agora, pasara tanto tempo sen ir. Incluso estando no Congo, conseguí ir mínimo 3 veces ao ano, un pouco máis, a pesar de que foran 40 horas de viaxe. Pero agora coas historias da COVID sí que pois Claro. as aerolíneas anulan os billetes, hai países que aproveitan un pouquiño co tema da migración de dicir, bueno, os vuelos de Mali pois imos suspendelos porque sodes moi perigosos e bueno, pero se aquí hai menos COVID que en Reino Unido, por que suspendes, sabes, en plan, non somos zona roja. Así que, bueno, hai unhas dinámicas aí internacionais que nos poñen un pouquiño de trabas para movernos, pero bueno, fai o que se pode. Bueno, pois ovalla que poidas vir ata aquí, pero entón entendo que ti xa eras unha profesional das videochamadas, pero que neste último ano foi a gran explosión tamén para ti, non? Sí, porque aquí incluso cando volvín a traballar, que tamén aquí, por se non abondaba con a pandemia, pillounos tamén un golpe de estado, así que para poder volver aínda tardamos un cachiño, e nada máis chegar pillei COVID, así que foi un pleno. E a verdade é que aínda que estamos aquí, xenerador mediante, a mitad do traballo aínda se fai en remoto porque temos límites ou cupos de persoas e sí, o sea, basicamente pasas máis tempo do que nos gustaría enganchado o teléfono diante dunha pantalla. Pero bueno, vamos saindo así, facemos os compañeiros de traballo, estamos organizando moitas reunións. Hai un par de cafés ou de hoteis aquí un pouco, o sea, cerca das casas, e entón, nada, pois imos facemos reunións de traballo ali para aproveitar e verse un pouco as caras, verse a cara, claro. porque bótase de menos. Pido perdón polo garego farrulleiro que me sabe porque teño un batiburrillo Tes demasiados idiomas na para... cabeza, non? A ver se... Sí, estou aí, sáleme patacas por aí, ups. Doume conta post facto, pero bueno, perdón a todos os lingüistas. Bueno, te pides perdón, eu tamén o vou pedir, non vai a ser, por favor. Perdón aos lingüistas. Non, pero bueno, agora en serio, é prácticamente, se miras para atrás, un salto de aventura que entendo a túa vida adulta tamén grazas a que te xuntaches un pouco a Nacións Unidas, que aínda que pareza tópico, igual é un sitio deses que de pequeno dis, bueno, eu quero traballar en Nacións Unidas, como podes dicir, eu quero traballar na NASA, non? Ou así. Sí. Como é iso realmente? O de traballar en Nacións Unidas? Pois, a ver, claro, traballas con xente de todo o mundo. O deseño da institución está feito para iso, está feito para que traballes con xente, o sea, con grupos o máis diverso posible,
E tamén é certo, obviamente, que o propio sistema establece pois que cada X anos anímante a rotar, ou moitas veces, bueno, aínda que sexas consultor, tes que ir buscando outras opcións, pero unha vez xa traballaches para outras institucións, como coñeces o sistema, pois obviamente é máis fácil encadenar traballos, e tamén, obviamente, canto máis coñezas según que rexións, pois máis atractivo pode ser o teu perfil, porque como xa coñeces a realidade no terreno e como xa sabes como é o día a día, pois terás menos shocks destes, de chegas en plan, pero non me funciona o internet, en como, pois, digo, bienvenido o mundo de tes que ir coas túas 50 baterías recargables, sabes, é todo práctico, pero sí que é certo que conta. E Nacións Unidas como institución, pois, é un monstro, o sea, son 20.000 organizacións dentro de unha, a verdade é que para min, pois, Nacións Unidas cando era cativa eu coñecía por Mafalda, sabes, que sabía que era onde había que ir a queixarse cando as cousas non iban ben e cando había que intentar arranxar as cousas había que ir ali, pero xamais pensei que podería traballar na institución. Claro. E volvemos o de antes, foi un pouco entre varias portas que se me fecharon cando estaba buscando, non sei, en plan, na entrevista número 150 en Galicia, alguén moi honesto, moi directo, fíxome o favor de dicirme: mira, neniña, se ti tes ganas de marchar, mira, aí tes os idiomas, que moita xente non os ten. Entón, ti bota currículums para todo, para o que queiras, para Radio Exterior, para corresponsalías, para institucións europeas, institucións internacionais, ti vota, bueno, será que non saia algo. Ata aquel momento penso que non se me ocurrira esa posibilidade, bueno, todo se xa dito, obviamente internet empezaba a utilizarse como plataforma para contratar, porque as primeiras que mandei foron cartas, o sea, era por anuncios en prensa e cosas así, e a verdade é que, pois mira, a raíz deso saíron un par de becas, unha co máster e outra despois atopada por internet, que non sabía, podería ser unha páxina para roubar fígados, sabes? O sea, podería, sabes? Non sabes, o sea, botas o currículum ali, e as páxinas daquela época era unha páxina estática que, tía, mándanos tu información e ya te llamaremos. Pero mira, aí foi, sí, debolles moitas aventuras, e a verdade que de momento conto seguir un ratiño máis, se me deixa. Bueno, pois despedímoste, deixámoste aí en Mali, esperemos que o xenerador aguante, que os vaya todo moi ben. E que cando remate esta chamada vou poñer o combustible. Bueno, pois moitísimas grazas, Aida, por compartir connosco todas estas experiencias. Nada, graciñas a ti, un placer. Adeus. Adeus, ata logo.